Xa dende a súa chegada ao Concello, o Goberno de Muros iniciou os trámites para reactivar as axudas correspondentes á ARI que, a pesar de estar concedidas, non foran executadas. Isto supuxo un proceso lento e farragoso no que os cambios na normativa urbanística retrasaron aínda máis o procedemento. O ano pasado tuveramos unha reunión no Instituto Galego de Vivenda ao Solo ca idea de reactivar as axudas para a rehabilitación de vivenda no casco histórico e tamén de poder optar a unha área Resurbe. Aquí nos encontramos con que as axudas da área de rehabilitación pois estaban paralizadas desde o ano 17, creo recordar. Nós, cando chegamos ao goberno, fixemos o pago das últimas que estaban concedidas, que levaban pois 2 anos tamén paradas sin pagar, fixemos o pago das últimas que estaban concedidas e, bueno, tratamos de reactivar eses fondos porque son uns fondos que están destinados a que os veciños que rehabilitan as súas vivendas pois teñan unha axuda e nos encontramos pois que estaban parados. Foi bastante laboriosa a posta en marcha porque hubo que facer, por unha parte, a incorporación das fondos aos orzamentos, bueno, a propia contabilidade, porque estaban sin incorporar. Coincideu, ademais, que, como levaban tanto tempo paralizadas, pois xa entrara en vigor outra normativa, co cal había uns fondos cunha normativa e outros fondos con outra normativa, o que fixo pois máis farragoso, administrativamente falando, a tramitación. O obxectivo agora é promover a rehabilitación de vivendas no casco histórico da vila, non só para a súa mellora estética, senón tamén para dotar de maior calidade de vida á poboación ali asentada. Que é un casco vivo, é un casco no que vive xente, non é un casco que este de momento, bueno, pois gentrificado, como invadido a pesar de ser un recurso turístico importante, é un casco vivo e entonces entendemos que é importante asentar a poboación no casco, darlle acceso a axudas para a rehabilitación de vivendas. Temos, bueno, en ese sentido se concederon, pois se reactivou tamén o que foi a concesión de licencias que estaban moi paralizadas.